Eso é o que lle pasa. Isto consiste en que vostede elexiu unha temática para comparecer, compareceu de oficio, isto como se di que comparecen, e elixe a temática e agora semella que lle parece mal que da oposición fagamos o que traballo que temos que facer, que é exixir de concreción e mesmo facer balance do que vostedes non están a facer. Eso chamase ter un problema coa democracia ou non saber ou non querer algo tan fundamental como é rendir contas. E a verdade, señor Rueda, é que vostede amosou que non viña preparado para esta comparecencia. Non está preparado, señor Rueda. Non sabía realmente ou se tomou isto como unha especie de María a que un pouco menos que viña aquí para encher o tempo da primeira sesión do Parlamento. Mire, eu volvo a falarlle de temáticas que se reflicten no plan. Por exemplo, na página 33, para que me dé a cumplida resposta, se é capaz, fala de maneira contundente, sinalando que a rexión Galicia, norte de Portugal, atópase nunha situación moi mala no que atinxe aos recursos de accesibilidade. Fágolle unha pregunta concreta para que vostede cumpla coa súa función. Díganos que medidas concretas imos tomar no noso país para mellorar esta situación nuns niveis de promedio que sinala un informe, repito, página 33, de do 40% ou o 60% no mellor dos casos en relación á media europea. Que medidas concretas? Unha, señor Rueda, medidas de accesibilidade, situación caótica. Lea o informe. En segundo lugar, señor Rueda, voulle falar tamén de cousas concretas que fala o informe. Por exemplo, as medias de patentes son dramáticas, as medias galegas en relación a Portugal, non estou inventando nada, o di o propio informe. A media galega está en 10 patentes por millón de habitantes, non? A media europea está en 111 por millón de habitantes. Señor Rueda, díganos que vai facer Galicia, insisto, xa que vostede fala de tanto I máis D máis I, xa que están enfurecidos os investigadores e investigadoras deste país, que vai facer vostede para mellorar esas medias na consecución de patentes, cousas reais, cousas elementais para modernizar un país, señor Rueda. Díganos algo concreto. Tamén, señor Rueda, efectivamente, vostede fártase de falar de mellorar a competitividade das PEMES. Unha medida, señor Rueda, como? Concrete algo, díganos como. Concrétenos tamén, que vai facer vostede para que se deixe de deslocalizar liñas de producción no sector do textil, no sector da automoción do sur do noso país, que vanse directamente para Portugal. Que medidas van a adoptar? E tamén, ainda que non lle guste, señor Rueda, é a miña obriga, teño que vir aquí a falar destas cuestións. Primeiro, fala o informe facendo unha descripción profunda da situación na que nos atopamos en Galicia, de que hai unhas eivas importantísimas en Galicia para a financiación dos proxectos vencellados á innovación e á tecnoloxía. Tamén, por favor, alguna medida concreta que van tomar con esa a banca que estábamos en risco xa de perder, porque vai ser absorbida ao prezo módico de agasallo que lle fixo o señor Feijóo á banca privada venezolana, agora pasa a outra banca e todo está moi ben. Que medidas imos tomar para que podamos financiar estes proxectos? Eu tamén invito, lea o proxecto porque está clariño recollido, non me estou inventando absolutamente nada. E no que atinxe as emerxencias, das que non lle gusta falar, señor Rueda, a pesar de que gastan 1 millón de euros en autobombo, das que non lle gusta falar, preguntas concretas. Miren, voulle poñer un exemplo do que pasou hai uns días, escasamente, concretamente na Raia, en Vilar de Bos. Que pasou? Pois o que pasou é que chamaron o 112. Saiu o 112 portugués. E sabe vostede o que pasou? Que non eran quen de comunicar co 112 de galego. Vou rematando xa, señora presidenta. Entón, volvo a decir, como imos coordinar eses servicios de emerxencias? Por favor, dígame, é a súa obriga. Organigrama de mando. Como van a ser as redes de comunicación entre Castela, Portugal e mesmo Galicia? Supoño que vostedes saberá eso. Ou se vai montar o pollo que se montou con esta chamada ao 112? Porque, insisto, isto é un caso real. Eu sei que vostede o sabe, ainda que non lle guste falar de ello. Segundo, ou terceiro, perdón, como, cando vamos a facer os protocolos de actuación, señor Rueda? Porque non os hai. Non os hai. E dígame concretamente canto tempo de reacción, vostede que lle gusta falar diso coronas, e remato, señora presidenta, canto tempo de reacción vai a ver se hai unha emerxencia na que teña que actuar
os tres efectivos de Castela, de Galicia ou, se quere, de Galicia e Portugal. Por favor, díganme algo concreto para salientar ou mesmo dicir que hoxe esta comparecencia serviu para algo.